Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos desde Ribadumia, os estudios centrais de Canarias Baixas. Hoxe analizaremos, aquí empeza unha nova edición de Falemos, e hoxe analizaremos a situación da Mancomunidade do Salnés e do Concello de Ribadumia que coinciden co presidente, que é presidente da Mancomunidade e alcalde de Ribadumia, con David Castro. Estaremos connosco tamén o director da Axencia de Turismo de Galicia, Xosé Manuel Merelles, que con el analizaremos todo este ano, que está sendo ano de récord en todos os eidos, tanto en número de visitantes de turistas como de facturación por parte do sector, e con el analizaremos tamén os orzamentos e as propostas de cara ao ano 2026. E como nos toca e sempre queremos afondar nos sectores e digamos que nos sectores que teñen importancia socioeconómica das nosas comarcas de audiencia, pois está connosco e ven para falar de todos os produtos galegos o director xeral da Axencia Galega de Calidade Alimentaria, Martín Alimparte. Moi boa noite, benvido, como estamos? Hola, moi boa noite. Benvido, vostede leva 18 veciños no cargo, alá por maio de 24. Como resumiría este balance así dun xeito sin ter moita nota tomada? De como está, digamos que todo o que engloba e os servicios que presta esta axencia tan importante para sectores tan importantes dentro da economía de Galicia. Bueno, pois, así un primeiro análisis se pode facer, sí que diría, bueno, salientar esa importancia no sector agroalimentario galego, e que cando máis se empeza a coñecer, a profundizar todo o que hai detrás, todavía tes esa expectativa e esa esperanza de que todavía queda moito por facer, e sobre todo ese gran recoñecemento, má lenda que é Galicia, desa calidad diferenciada que teñen os produtos galegos. Está no ideario das persoas de que cando se está a falar de gastronomía e Galicia dan por sentado esa calidade e iso é un sentimento tamén de orgullo e de ánimo, de estímulo para poder traballar co noso sector agroalimentario. E dende un punto de vista da Axencia, que digamos esas tres líneas de actuación que se fundamenta a súa existencia, que é esa parte da calidade diferenciada, aqueles produtos galegos que están amparados por unha norma europea de calidade diferenciada, que son as denominacións de orixen, indicacións xeográficas protegidas, ou as dúas certificacións que temos que fan referencia ao sistema de producción, que estamos a falar de agricultura ecolóxica ou artesanía alimentaria. A segunda línea de traballo da Axencia ten todo o que ver coa investigación e innovación no eido agrario. Digamos, desde a Axencia se está xestionando toda, capitanando e liderando esa investigación no eido agrario a través dos 6 centros que temos de investigación, tanto o Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo como a Estación de Viticultura e Enoloxía de Galicia e as súas, digamos, entidades asociadas. Que unha delas está aquí ao lado. Aquí en Ribadumia. E a terceira pata da Axencia está a formación agraria. A Consellería de Medio Rural temos eses centros de formación e experimentación agraria en donde se dá ese tipo de formación propiamente dito e tamén un pouco se pecha o ciclo que baixo o paraguas da Axencia están os produtos agroalimentarios, a innovación e investigación agraria e a formación, esa transferencia de coñecemento as xeracións que queran formarse no eido agrario. Que fan moita falta, pero delo falaremos despois, non? Sí. Pero a Axencia Galega da Calidade Alimentaria, cantos produtos ampara dentro desta Galicia ou Galicia Calidade? E logo por sectores, porque eu creo que abarca prácticamente todo o eido agroalimentario, non? Sí, Temos pan, temos pementos, viño, claro, calquera que nos está escoitando en día, os principais produtos que son referente e buques ensinas de Galicia, están recollidos baixo unha figura desta de protección de calidad, desde a terneira galega, como ben decías, a pataca, o peso máis importante en cuanto a número son 10 referencias que temos hacia o sector do viño, que son as 5 denominacións de orixe e as 5 indicacións xeográficas protegidas. Entonces, esos de por sí, aí están eses principais, o pan de cea, ou poderíamos seguir con outro tipo de produtos que están amparados, como decía, 36 diferentes produtos que están acollidos. Nos toca mencionar aquí, por exemplo, no mar o único que hai, que é Mexillón de Galicia,
Logo temos, hai varios implementos, pero aquí nos toca o de Padrón, deixamos o de Arnoia ou de Couto, non? E logo temos, bueno, temos tamén a Castaña, ou a Fao de Lourenzá, ainda que a Castaña na zona de, digamos que de costa non toca, non? No, ahora sí, nos seus orixes a Castaña estaba delimitada a área suroriental de Galicia, e desde este ano, por unha decisión do propio Consello Regulador, estendeuse toda a posibilidade de acollerse a amparado baixo a Castaña de Galicia a todo Galicia. Entonces eso tamén é un estímulo porque hai zonas no, digamos, no eixo atlántico que son zonas productoras de castañas e por que non incorporalas a esa, bueno, a esa calidade que daría pues, producir esa castaña sátiva galega e amparada por esta indicación xeográfica. Como regula a Axencia os consellos reguladores e como se leva a esta tutela para que se faga cumplir toda a normativa que ao fin e ao cabo é a garantía de calidade? Ben, digamos, o objetivo único, pues, digamos, é tamén poñer en mans do sector, do propio sector, que se organicen eles mesmos esa propia actividade e esa defensa desa marca de calidade. É certo que correspondeu inicialmente pues, a propia administración a banderar e impulsar o recoñecemento destes produtos con esa estrategia pues, para certificar esa orixen e esa calidade do produto, un pouco por diferenciar no mercado cal se corresponde con este produto de calidad galego, e o que se pretende é que estes consellos teñan esa propia autoxestión. O noso papel é unha tutela destes consellos reguladores e aquí é onde hai que salientar que a pesar desa calidade e deses produtos que son, digamos, emblemáticos de Galicia, non todos estes produtos teñen unha capacidade e unha estrutura empresarial detrás suficiente como para manter por sí mesmos un consello regulador con total operatividade e independencia. Moitos destes consellos reguladores que a día de hoxe están, destes 36, é a propia Axencia que fai a súa labor de control e certificación desa calidade desos consellos reguladores. Hai unha representación lóxica do propio sector dos diferentes produtos que están amparados por esa calidad diferenciada, pero digamos é a Axencia que ten digamos toda a xestión e a capacidade deses consellos reguladores. Hai outros, e aquí temos un de referencia moi preto como a denominación de orixe en Rías Baixas, que o propio sector ten esa capacidade e xera esa actividade económica detrás na propia actividade da produción de viño amparado pola de Rías Baixas, pois que ten a súa propia capacidade de xestión, de autoorganizarse, ten a súa propia estrutura e persoal propio, e son os que dirimen o día a día do propio Consello Regulador. Aí o papel que xoga a Xenfe é supervisar e controlar, digamos, que o que fan este Consello Regulador pois está respaldado e amparado por todas as normativas e facemos unha supervisión e un control de toda a súa actividade. Claro. E xa metidos no viño e metidos un pouquiño na estrutura dos consellos, vostede decía que non todos os consellos teñen a capacidade. Hoxe en día a de Rías Baixas é a de o máis grande e máis productiva de Galicia e a que máis posiblemente operatividade teña, pero tamén leva con elo moitas actividades de promoción en estranxeira ou internacional e iso tamén leva consigo moitos gastos. De que xeito a Consellería ou a Axencia Galega, a GACAL, digamos que ten orzamento para poder axudar nas necesidades que teñen todos os consellos dependendo da súa estrutura? Pois digamos que temos tres líneas de actuación que están encaminadas a estes propios consellos reguladores. Por un lado, hai unha línea de axudas que xa chegan a estes consellos reguladores para axudar os gastos de propio funcionamento, é dicir, contribuímos ao mantemento dos gastos de funcionamento que teñen os diferentes consellos reguladores. Outra línea que ten incidencia sobre o sistema de control da calidade da certificación da produción que están amparados bastes estas figuras de calidad diferenciada, e a terceira, que orzamentariamente a máis dotada orzamentariamente, é as accións de promoción. Dende a Axencia sacamos unha línea de axudas todos os anos. Curiosamente, onte foi aprobado no Consello da Xunta o anticipado de gasto da convocatoria de axudas que vai ser para a anualidade 2026. Son 3.200.000 euros que se poñen a disposición dos diferentes consellos reguladores para que presenten as súas propostas e líneas de acción referenciadas á promoción. Entón, bueno, esa é unha aposta clara e decidida da Consellería, onde poñemos en mans do propio sector a axuda financiera para que les leven a cabo as accións
que baixo, amparadas pola normativa europea, porque tamén hai que decir que estas axudas veñen co cofinanciamento da PEPAC, dos fondos europeos, e están orientados para a promoción nos mercados interiores, é dicir, ao mercado europeo. Para calquera outra línea de axudas que ten que ver en terceiros países, pois xa serían outras líneas de axudas que a Axencia non as temos. E como decía, temos esa línea de axudas aos consellos reguladores para que eles mesmos desa labor de autonomía que teñen, pois que se sean eles que responsables de levar a cabo as accións, executalas, e nos supervisamos que cumplan a normativa a hora de xustificación e o pago da axuda correspondente. A maiores de todo isto, pois, a Axencia directamente tamén leva a cabo outras accións de promoción de todo o sector. En total, para o ano 2026 temos un orzamento de 10 millóns de euros para todas as accións de promoción que se desenvolven dende a Axencia para todo o sector. Estamos nos referindo a asistencia, presencia de feiras internacionais, como pode ser, a ProWine, que vai ser a seguinte que vai vir internacional dentro do sector do viño, ou a Barcelona Wine Week, por dúas feiras específicas do sector do viño, pero despois estamos en Alimentaria Barcelona, en Gourmets, outras feiras de carácter nacional, e tamén do ámbito autonómico galego, e esas accións de promoción deses produtos, en onde facemos un mix de todos os produtos que ten esa calidad diferenciada, pois son accións que se fai directamente á Axencia, contando, lóxicamente, con ese apoio e participación dos consellos reguladores. Supoño que os consellos sempre lle dirán todo que nos dan, toda a axuda é pouca, non chega, non? Sí, nos na Axencia, cando é a época de aprobar os orzamentos para o vindeiro ano, pois tamén todos os fondos que nos achegan dende a Xunta de Galicia, pois a todos sempre nos parecen escasos e a todos nos gustarían ter máis. Claro. O que hai que ser un pouco, comedidos e cos recursos que teñamos, adaptarnos as disponibilidades orzamentarias, ter a sorte e a destreza de intentar aplicar correctamente eses fondos e aplicar eses fondos concretamente en promoción pois naqueles ámbitos que realmente se consideren que poden ser máis productivos desde un punto de vista promocional e de presencia de marca e que teña esa incidencia directa sobre o propio sector vendo desde o punto de vista da comercialización. A Unión Europea axuda, pero tamén a Unión Europea digamos que dá os seus problemiñas. Que lle pide o sector para que lle transmita a Unión Europea a GACAL a través do Ministerio de axudas para ser máis subvencionados, para axudas para máis campañas, para, digamos que ser mellor tratados, e podo falar incluso hasta casi do viño, que sí que ten varias amenazas de outros, digamos que lobbies de outros sectores. Bueno, pois casi na propia pregunta está un pouco a reivindicación, xuntado que todos os recursos son escasos e é necesario en clave promocional, e dar a coñecer esas accións que son necesarias. Estamos a falar que no contexto galego, pois no sector do viño concreto, pois son unhas denominacións pequenas en cuanto a tamaño, se o miramos no contexto internacional do mundo dos viños. Entonces, claro, facer competitivos e facer un posicionamento no mercado dos viños galegos, pois, require ter pulmón financiero detrás para poder ter esa presencia promocional, non? Entonces, eso é unha das primeiras reivindicacións. Outra das que se suele plantear o tema administrativo, o tema de burocracia, de normativas que se requiren tanto para a propia realización das diferentes accións como noutros eidos e noutros ámbitos de actuación do propio sector. A cabeza o tema de aplicación de fitosanitarios ou outro tipo de cuestións que son problemáticas para o sector. Entón, as reivindicacións son coñecidas, están aí, e hai que comprender que nos, na medida do posible, intentamos sortear todo eso aportando esa financiación que, como decía, 3.200.000 euros van destinados para o propio sector e que os manexen eles, pero, digamos, a Axencia pon enriba da mesa 10 millóns para seguir complementando esas accións de promoción. Entón, creo que é unha cousa a ter en conta. E a segunda tamén, que dentro desa financiación europea que reciben os estados membros por enedidura despois as comunidades autónomas, forma parte das estrategias de cada comunidade autónoma de como distribuyen, digamos, ese montante orzamentario que achega Bruselas, non? E aí hai que decir que Galicia é un referente a nivel nacional porque sí que é unha aposta clara e decidida de apoio orzamentario enriba da mesa para todas estas accións de promoción que outras comunidades autónomas e outros consellos reguladores non teñen, digamos, estas oportunidades de acceder a este financiamento como sí que se está facendo desde Galicia. É unha das cousas que eles tamén son coñecedores de que o esforzo que se fai dentro da Xunta de Galicia para o apoio dos propios consellos reguladores, accións de control, de gastos de funcionamento,
e sobre todo de promoción, pois outras comunidades autónomas non teñen ese acceso a ese financiamento. Antes falaba vostede da importancia, digamos, que socioeconómica que teñen os produtos amparados con DOP ou con IXP. Que papel xogan na Galicia, porque a Galicia é prácticamente rural, non? Que papel xogan a hora de arraigar a poboación, de mellorar as aldeas, de mellorar os povos, o paisaxe, etc., e, lóxicamente, a economía? Claro, un papel fundamental e importante, porque realmente moitas destas zonas onde se producen os alimentos, pues inevitablemente están vencellados estes entornos rurais, e se ben é certo que Galicia é maioritariamente rural, bueno, pues este tipo de produtos veñen a refrendar que as zonas de produción, o feito de que se poda seguir producindo, e sobre todo esa comercialización destes produtos, con ese apoio para poder dar saída comercial a esa calidad diferenciada, é dicir, poder posicionar no mercado os produtos galegos con esa calidade, é fundamental pois, para que todo este tipo de xente que está detrás de todos este tipo de produtos teña esa fixación de poboación no rural e, sobre todo, vexan unha oportunidade de poder seguir mantendo a súa vida nun entorno rural. Si nos centramos nesa parte que está salindo arriba da mesa, o sector vitivinícola, non solamente temos que estar pensando nas bodegas que forman parte das distintas 5 denominacións de orixen e as 5 ISPs, que estamos a falar dunhas 400. Temos que estar pensando que detrás hai uns 10.000 viticultores que teñen a súa fonte de ingresos principais ou complementaria desa producción. Entonces, que mellor esforzo en poder ter un sector vitivinícola forte e, sobre todo, esa promoción, desa comercialización, axudar a esa comercialización e posicionamento do mercado deses viños de calidad galego, porque detrás estamos apoiando o sostenimento desas 10.000 familias que teñen unha renta nesa produción de viño ou pequenas adegas. Entonces, bueno, ese é un símil que se pode aplicar ao resto de produciones de calidade, como castaña de Galicia ou ternera, co tema do sostenimento do territorio, o tema, hoxe en día, tamén moi preocupante, o tema do mantemento das zonas de limpeza, digamos, das masas forestais, bueno, pues o tema da gandería en extensivo, pues tamén unha alternativa. Isto pode ser posible se realmente é viable eses sectores productivos, e que, bueno, para ser viables, lógicamente, pues temos que dar a coñecer eses produtos e que eses produtos teñan unha presencia e unha saída no mercado. E, ademais, se produce outra situación social que moitos dos traballos ou dos novos traballos, é dicir, enólogos, técnicos de se incorporan a estes traballos e a estas actividades e a estes produtos amparados con IXP e con Galicia Calidade e, digamos, que son a futuro a mellor plantexamento, a mellor folla de ruta, non? Podemos falar de mel, que non habíamos falado, podemos falar dos queixos, hoxe se producen, e ademais produtos que, mantendo tradicións, teñen unha innovación grandísima, non? Porque o agro ten moitísima innovación en casi todos os produtos. Sí, é que precisamente a tradición non está reñida que a innovación, e acabas de poñer o exemplo dos queixos, que coincide tamén que nesta semana se está celebrando digamos, as catas oficiais do concurso galego dos queixos galegos, en donde nos últimos anos os 4 irmáns de leite, que como damos en chamar as 4 denominacións de orixe, que, bueno, Tetilla, Arzúa Ulloa, San Simón da Costa ou Cebreiro, pois nos últimos anos hubo unha crecente incorporación e produción de queixos fora destas DOs, pero que están amparados con esa artesanía alimentaria, o que dá pé tamén a esa diversidade que se pode obter cun produto galego por excelencia, a leite, que aporta ese valor engadido que é o que se pode conseguir. É como estas pequenas queixerías que están xurdindo, están obtendo premios de recoñecido prestixio de carácter internacional, innovando nun produto, neste caso nunha forma diferente de elaborar queixos galegos. Entonces, eso tamén é ese estímulo do que falaba inicialmente, de que se ve que todavía hai percorrido, e esa sorte que se ten de que cando os galegos se poñen en cuestións agroalimentarias a facer ese tipo de produtos, pois solen facer eses produtos de calidade que o mercado acolle, que devolvo a... Que nas aldeas tamén hai innovación, que tamén hai, digamos, que talento, e que tamén hai moita formación profesional, non? Sí, unha dos selos de calidad que temos, ¿no? Que é o último que incorporamos ao noso portfolio, que é a artesanía alimentaria, que o que pretendemos darlle, digamos, ese recoñecemento
do que é a artesanía alimentaria a eses pequenos produtores. Temos que estar pensando que cando falamos dun artesán, nos estamos orientando, todos pensamos no ideario, alguén que todavía está a traballar a pequena escala. Bueno, pois co selo de artesanía alimentaria, que a día de hoxe pois, xa temos 145 operadores en Galicia que están inscritos dentro dos diferentes portfolio de produtos que se poden acoller a artesanía alimentaria, están espallados por toda a xeografía, por os máis recónditos recunchos que podemos ter en Galicia, en as aldeas. Todos coñecemos que hai un produtor que sigue facendo a pequena escala un produto artesanal. Pois o selo de artesanía alimentaria ven darlle ese paraguas legal de recoñecer o que é unha artesanía alimentaria e o orgullo de poder promocionar ese produto e poder acceder a esta financiación europea porque é unha marca que está amparada pola Unión Europea. Entonces, eso tamén é esa parte de que todavía queda moita innovación porque dentro destes 145 produtores de artesanía alimentaria que, como decía, están localizados en pequenas aldeas, están facendo produtos innovadores que recollen premios nacionais e internacionais pola innovación de produto. O sea que non é reñido esa tradición, claro, ni esa pequena produción coa innovación. E Galicia é Galicia calidade, pero Galicia calidade alimentaria. E isto, que ademais logo vendrá o señor Merelles, que xa está nesta casa, esperando o seu turno para salir en antena, de que xeito se alimenta o turismo da calidade alimentaria e a calidade alimentaria, os produtores se benefician do turismo polo consumo e que é un dos grandes atraíntos ou dos grandes motivacións que temos en Galicia como atraínte, a parte do paisaxe. Vamos, é un retroalimentación, e no caso galego, na que, como ben dixi, depois estades con responsable de turismo, pois dar o dato, pero se non me falla, creo que a segunda motivación de Galicia é a parte gastronómica. Falabas de Galicia calidade, creo que dúas palabras sinxelas, destes a veces dos gurús de crear eslogans, crear marcas, crear referencias, dúas palabras sinxelas identifican dun plumazo o que hai detrás desas produtos agroalimentarios galegos. Cando salimos de Galicia nestas feiras e eventos, Galicia calidade, vamos, é que eso é un reclamo para todos aqueles que se achegan ao mundo gastronómico. E sen duda que se retroalimentan porque unha das cousas que, bueno, todas as persoas temos ese vicio de intentar facer todos os días é comer 3 veces ao día, un mínimo, non? Entonces esas 3 alimentacións que facer ao día, ao final estás a falar de alimentación e de gastronomía. E no caso galego está por descontado ese recoñecemento desa calidade, tamén a abundancia, que temos esa consideración que en Galicia sempre que se trata se come moi ben, e todavía temos esa outra connotación de que todavía en Galicia se come barato. Entonces tamén temos que ter esa parte de traballo interno de valorar todavía máis, se cabe, a calidade dos produtos que temos e que se nos comparamos con outros territorios, pois que o mellor tamén temos que ser quen de trasladar finalmente ese precio que realmente teñen eses produtos porque se está poñendo arriba da mesa un produto de calidade. Falando de precios, non sei se facer unha pequena parada no que está sendo o incremento do IPC sobre os precios, as dificultades que teñen certos sectores, como pode ser, por exemplo, agora polo tema da gripe aviar, o tema dos ovos. De que xeito isto pode afectar ou preocupa a Axencia Galega de Calidade? Preocupa desde o punto de vista de que chegado un determinado momento pois a xente non busque esa calidade alimentaria e vaya simplemente por unha diferenciación de precio e busque eses outros produtos que, a saber, por decirlo de alguma maneira, a saber onde veñen e en que condicións veñen. O que temos claro que un produto que está amparado e certificado con unha calidade diferenciada, sabemos que pasa uns mínimos de controis e iso polo menos temos a garantía do que se está consumindo. No momento que os precios se encarecen, pois, pode ter ese efecto de expulsión e que a xente seleccione por outro tipo de alimentos sustitutivos ou que se vayan a outro tipo de produtos de outros terceiros países que non exista ese tipo de control e vaya en detrimento, por un lado, desa calidade, que temos que ter cuidado de con que produtos e que nos alimentamos, pero por outro lado tamén por ese efecto expulsión que pode ter da propia actividade económica dos sectores productivos galegos. Se non se dá defendido ese precio no mercado porque está desorbitado ese exceso de oferta e demanda que poda producirse, pois pode provocar esa baixada das producións. Bueno, estuvemos falando hasta ahora de fortalezas, estuvemos falando, isto é unha da problemática coyuntural, esperemos que o sea o máis corta posible. Cales serían os desafíos que
teñen os produtos de Galicia calidade a corto plazo, señora Limparte? Bueno, Os máis grandes. eu creo que Sería a formación, sería os problemas de cambio climático, serían, digamos que a competencia con outros países, a precisamente esa, ir a outros produtos que son máis baratos ou que teñen menos controles, que moitas veces se produce unha competencia desleal cos produtos locais. eu creo que o relevo xeracional. Creo que un dos problemas O que máis preocupa, non? creo que pode ser un dos problemas por toda a incidencia que vai ter despois, Claro. ¿no? Que un pouco o abandono ou deixar de producir estes produtos, ¿no? Cada vez máis estas zonas de produción galegas na zona rural pues está quedando con menos poboación, custa facer ver, digamos, pues que realmente que son oportunidades de vida totalmente viables, totalmente modernas, actualizadas e innovadoras. O sea, non temos que quitar ese concepto peyorativo de traballar no eido agrario, no eido agroalimentario, que é perfectamente, bueno, totalmente realizable, que non ten nada que envidiar. Claro, e que ten que ser rentable tamén, non? E Ten que ter renta... a día de hoxe, os datos dos que están producindo, que son viables e rentables. Entonces, o que temos que intentar é conseguir que moitas destas producións que podan asegurar ese relevo xeracional, non? Esa falta de mão de obra acompañado neste tipo de sectores pois é outra das preocupacións que pode levar a desincentivar o feito de que se podan traballar neste tipo de produtos por poñer o tema da viticultura, que sabemos que é intensivo na época de recollida, pois está habendo problemas crecentes de atopar mão de obra suficiente en determinadas épocas do ano pues, para desenvolver esas labores que son necesarias. Claro. Entonces, este problemática pues, pode levar ou arrastrar o efecto abandono, o efecto de deixar de atender esas producións. E aquí xa non depende da GACAL, pero das administracións do Estado, de Europa, do Estado e da Xunta de Galicia, sí que deberían de facer as administracións para poder regular a favor e favorecer máis aos produtores. Porque aquí hai que ter en conta que todo isto afecta á produción, á industria e a toda a cadena alimentaria. Bueno, unha das cousas que sempre se pode... A normativa, non? A normativa, desde ese punto de vista, pero tamén creo que en esa clave, bueno, pues esa discriminación real e positiva para ese tipo de produtos e productores que se elaboran todavía en entorno rural, non? Polo que conleva, non? Ese mantemento da paisaxe, ese traballo e manter vivo un territorio rural. Entón, eu creo que esa diferenciación que non ten que ser solamente vía axudas directas ou facilitar ou flexibilizar as condicións, sino o mellor ese tipo de cuestións a nivel renta, a nivel societarios, de decir, facilitar e permitir bueno, pues que o desenvolver ese tipo de actividades nun sector agrario é fundamental, e sobre todo tamén fundamental para poder ter esa soberanía alimentaria de que todavía nos podamos proveer dos alimentos un circuito curto de producción aquí en orixe, en Galicia. Entonces, creo que eso tamén é moi importante, ter esa altura de miras de comprender eso e evitar ter que caer a grandes zonas productoras que sabemos que ao final van a competir en precio e non en calidade de produto. Que aquí non xogamos moito máis que a alimentación, non xogamos o país, non? A imaxe do país. A imaxe do país e, sobre todo, a vertebración dun país, non? Ese equilibrio territorial que temos que intentar de ter un territorio cheo e ocupado, pois ten que pasar en determinadas zonas por ese apoio claro e decidido por ese sector productivo primario e, sobre todo, tamén por facilitar esa permanencia de vida no rural. Señora Limparte, chegamos ao final deste camiño, deste viaxe, pero que lle gustaría decir a vostede como primeira vez que ven a esta Santa Casa, non a esta zona, pero a esta casa para unha entrevista, o que lle queira decir ao sector ou a audiencia de Canal Rías Baixas, como resumen desta charla no día de hoxe, que esperemos que poidamos compartila con máis frecuencia. Bueno, pues en primeiro lugar a audiencia, bueno, pues sentirse de que pode ser, digamos, poden congratularse de que podan chegar a través das antenas todo este tipo de información, porque dende logo tamén facilita a xencia poder dar a coñecer realmente o que hai detrás cando se está a falar destes produtos de calidad diferenciada e, sobre todo, porque é necesario e oportuno que teñamos conciencia de que cando estamos consumindo un produto galego non o facemos polo simple feito de ser un produto galego, non? Sino porque tamén en Galicia se están producindo, elaborando produtos que teñen calidade e que o ter esa calidade certificada e amparada pola Unión Europea pois tamén garante unhas calidades
e unha seguridade alimentaria deses produtos que se están consumindo. Entonces, poder chegar esta información, bueno, toda é pouca, entonces, bueno, pues nese sentido tamén agradecer a oportunidade de poder conversar con vos e, bueno, abertos a poder seguir falando, xa máis monográfica se é necesario, porque, como vedes, o mundo alimentario é moi amplio, Claro. e cada un dos sectores ten os seus dimes e diretes, como se sole decir, e é bo poñeros en riba da mesa e darlo a coñecer, porque entre todos, bueno, pues é unha forma de revertir tamén esas situacións e aportar ideas e solucións para o sector. Sobre todo o tema alimentario, eu creo que a mensaxe positiva creo que hai que dar, non por ser simplemente positivo, non? Que en Galicia temos produtos de calidade, que esa Galicia calidade non solamente está no ideario dos galegos, sino que cando se sai fora de Galicia, Galicia calidade está identificado cos produtos agroalimentarios sobre todo, e que hai que aproveitar ese bo facer dos produtos e as producións galegas, porque aí fora hai xente que está disposta a pagar e a mercar eses produtos galegos. Se conseguimos isto e non lo creemos, pois temos tamén garantido de que se pode seguir mantendo un sector, porque todavía queda moito camiño por percorrer dentro do sector alimentario. Todavía, e iso creo que tamén un halo de esperanza e de estímulo para poder seguir traballando, porque queda moita innovación que facer, moitos novos produtos, e os galegos temos ese don tamén de, bueno, históricamente, de ser unhos referentes na produción agroalimentaria e, bueno, pues que podamos seguir traballando e poder seguindo, como decíamos, mantendo vivo o noso rural e a nosa produción agroalimentaria. Martín Lemparte, director da Axencia Galega de Calidade Alimentaria, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos esta noite. Hasta unha próxima ocasión, moi boa noite, moitas gracias. Moi boa noite. Nos vamos a publicidade de man dos copatrocinadores, volvemos nun instantiño e recibimos a José Manuel Merelles, director de Turismo de Galicia. Non o perdan hasta ahora mismo. Como te atopaches, Martín?